Hoxe da Man de Xerais traemos contos de obxectos de Xavier do Campo. Xavier do Campo, aparte de todos os libros da narrativa escrita que publicou, él era un mestre na narración oral. De feito, decía que as historias que máis lle gustaban eran precisamente as que naceran para ser contadas oralmente, non? Neste libriño, Xerais, xunto con fotografías de Manuel Puente Bello, reúne 8 deses textos sobre obxectos, porque hai unha peseta, unha máscara, un chapéu, un cravo, ou incluso Santo André de Teixido, onde aparecen rapazas por ali que non sabemos moi ben se teñen algo que ver con San Andrés, se son reais ou non. Bueno, unha manda de contos para coñecer un pouco mellor esa parte de narrador oral de Xavier do Campo.